avanzan as obras de rehabilitación e posta en valor da Ponte Nafonso. Os concellos de Outes e de Noia reivindican a importancia deste proxecto executado pola Xunta. A Consellería de Infraestruturas e Mobilidade está a executar as obras de rehabilitación e posta en valor de Ponte Nafonso na estrada C196 entre os municipios de Noia e de Outes, que supón un investimento de máis de 700.000 euros. Os traballos iniciados no mes de agosto na Ponte Nafonso, un ben catalogado patrimonialmente, consisten na sustitución do pavimento e da baranda existente, que se atopa deteriorada. Esta intervención enmárcase no programa pioneiro de control das pontes e obras do paso que están a desenvolver a Xunta para preservar a seguridade e alongar a vida útil destas infraestructuras, con actuacións de conservación preventiva. O alcalde de Outes destacou a importancia desta actuación e a Xunta como executora do proxecto. Estas obras, bueno, pues se executa a Xunta de Galicia, que, bueno, a titular da estrada pola que, digamos, onde está situada esta ponte, e o proxecto que se executa, por tanto, responde, bueno, pues aos criterios técnicos da propia Xunta de Galicia. Nós, bueno, pues de boa fe, entendemos que a actuación vai ser unha actuación positiva, vai bueno, pues cumplir todos os criterios e os protocolos técnicos pertinentes, e o que é máis importante, non? Nós o que queremos é que se poña en valor, bueno, pues o que é un dos monumentos senlleiros do noso concello, do concello de Noia, que quede, evidentemente, pensamos que vai a quedar moito mellor do que estaba, necesitaba unha actuación xa urgente, e isto para nós é o importante, non? Nos, máis alá desas cuestións, bueno, pois as consideracións técnicas, eu penso que ten que bueno, dilucidar pois a propia Xunta de Galicia, que é quen executa esa obra, e confiamos, esperamos e instamos a que se faga como é debido, claro. A intervención tamén prevé dúas actuacións concretas para iluminar a calzada e para a iluminación monumental da propia ponte, o que permitirá a súa posta en valor e unha notable mellora na seguridade viaria para vehículos e peóns. O alcalde de Noia explicou o proxecto e falou de futuras melloras unha vez se remate a actuación actual. Non debemos de perder de vista dúas cuestións fundamentais. Primeiro, era unha obra da que se levaba falado moito tempo, pero finalmente o goberno da Xunta é o que asume ese investimento logo de reiteradas peticións, tanto do Concello de Noia como de Outes, vai a supoñer unha transformación fundamental nesa infraestructura, onde ademais se pretende deixar moi delimitado o tránsito de vehículos pesados, se busca a protección do ben, se busca garantir a súa perdurabilidade, e estamos seguros que, dado o entorno no que se atopa, un entorno con un aspecto paisaxístico moi atractivo, un referente para o turismo que, digamos, une as dúas localidades de Outes e de Noia, que ademais é un dos puntos de paso do camiño no que se está traballando, no camiño da ría de Muros Noia hacia Santiago, e entendemos que a actuación que se vai a levar a cabo por parte da empresa, evidentemente, é a que está contratado, a que está contratada. E aqueles que consideren que hai outros aspectos a mellorar ou a variar no futuro, pois evidentemente haberá que analizalos no futuro. O que non ten sentido agora é parar a execución desas obras ou retrasar a execución das mesmas, porque ademais todos somos conscientes de que aí hai unha serie de usuarios, incluso determinado servicio de transporte de autobuses que pasan a través desa ponte, e que durante estes meses que dura a execución das obras, pois están, digamos, alterados eses servicios, e tamén hai que ter en conta que a ponte está restringida no movimento de peatóns de unha marxe a outra por cuestións de seguridade e porque así o determina o plan de seguridade da obra. Ben, coas melloras que se podan facer a partir de aí ou outras actuacións complementarias, evidentemente, nos non imos a cuestionalas. O que sí queremos agradecer é o compromiso inversor por parte de, en este caso, a Administración Autonómica, por parte da Xunta de Galicia, que, sin dúbida, pois está dando resposta
a unha demanda, igual que outras moitas melloras que se están facendo en outras infraestructuras do concello, tanto en centros educativos como en xestión de beiras rúas, en xestión de travesías, en xestión de aguas residuais, depuradora e demais. Entón, creo que o que procede neste caso é continuar adiante con esa actuación e logo no futuro pues, analizar outras posibles melloras. A execución destas obras non son compatibles co tráfico na ponte, dado que é moi estreita, por iso están colocados os correspondentes cartéis informativos de aviso, dous na AC550 e na estrada provincial DP5602. Para minimizar no posible afección no tráfico, o Departamento de Infraestruturas da Xunta tentará curtar na medida do posible o prazo contractual das obras, que é de 6 meses.